Regresa o triatlón a Pontevedra. A cidade do Lérez volverá a converterse esta fin de semana na capital nacional desta disciplina coa celebración do Campeonato de España Sprint, a primeira proba deportiva que se celebra tras o confinamento. Para nosotros volver a Pontevedra es volver a la casa del triatlón. Nuestra relación con el Concello ha sido siempre muy estrecha y hemos logrado entre todos grandes proyectos de manera conjunta. Y desde el primer minuto, desde la federación tuvimos claro que si queremos hacer un evento al máximo nivel de seguridad y al máximo nivel deportivo, este tiene que ser en Pontevedra. Y las medidas que se han planteado y lo que se va a poner encima de la mesa para el fin de semana es algo que no se ha hecho hasta ahora en España a este nivel de seguridad y de protocolo estricto de cómo se van a desarrollar las competiciones. Nós creemos que estamos nunha situación de pandemia que ademais bueno, hai unha certa reactivación nos últimos tempos, pero temos que intentar convivir e por parte do Concello de Pontevedra pois queremos recuperar a normalidade, pero mantendo todas as medidas de seguridade, non? O Campeonato de España Sprint de Triatlón levarase a cabo cun estrito protocolo de seguridade. Ademais de reducir o número de participantes, a organización decidiu limitar todo o circuito cun peche perimetral, prohibindo así o acceso do público. Al final todo va a girar, como ya se ha explicado con anterioridad, en una sede cerrada, totalmente acotada, que va desde el puente de los Tirantes hacia Monteporreiro, donde habitualmente hemos tenido esa zona con público, con espectadores. Pues ahora todo eso va a tener un vallado perimetral, donde solo el personal acreditado y bajo un protocolo estricto de acreditaciones podrá acceder dentro. Evidentemente va a ser lo que entendemos un triatlón a puerta cerrada, un triatlón sin público. Javi Gómez Noya e Mario Mola son as dúas baixas importantes deste campeonato. Así e todo, o nivel desta proba é altísimo, xa que o evento contará con deportistas como o vigués Antonio Serrat. Un campeonato de España en Pontevedra sempre é especial e esta vez eu creo que será máis especial por ser esa primeira proba do ano pa maioría de nós. O nivel é impresionante, é verdade que faltan pois os dous mellores, non? Que son Noya e Mario Mola, pero segue habendo un grandísimo nivel con Fernando Alarza, que foi cuarto no mundial o ano pasado, polo que eu creo que a proba pois vai ser moi espectacular tanto pa público, sexa nese formato que pode ser modo contrarreloj ou no formato de todos xuntos de sempre, polo que esperemos que lle demos espectáculo ao público por a televisión, máis que nada por seguridade, e esperemos que acadar un bon resultado. Na parte feminina, Pontevedra non gozará nesta ocasión da deportista Saleta Castro, que está a recuperarse dunha lesión. Hasta onte non sabía si iba a participar ou non, porque non podo correr, só corro un día á semana. Si que nadando en bicicleta estou bastante ben, estou forte, pero decidín que non vou a participar o domingo, moi ao meu pesar, pero creo que teño que recuperarme e bueno, estarei apoiando a todo o mundo que participe, pero primeiro é a saúde e teño que recuperarme. O Campeonato de España Sprint de Triatlón arrancará o sábado pola mañá coas categorías cadete e para triatlón. Xa pola tarde será a quenda dos grupos de idade. O domingo pola mañá levaranse a cabo as dúas carreiras élite, a masculina ás 9 e a feminina ás 10:45. O evento pechará coa carreira júnior. Todas as probas poderán seguirse por streaming a través de LaLiga Sports.